Un ano máis, o Concello de Ribeira volve lanzar a campaña de dinamización do comercio local Ama Ribeira, tras a primeira fase na que se distribuíron bonos para compras en liña a través da plataforma Ribeira Store. Esta medianoite abre o prazo para a descarga dos bonos que permitirán obter descontos en tenda física. 8.500 bonos Ama Ribeira que creemos que van a repercutir positivamente non só nos comercios, sino tamén no que é pois a adquisición e o consumo do propio veciño. Non é verdade que este ano se invirten 250.000 euros no que é esta campaña de bonos destinada ao comercio pois de a pé, o que xa foi esos 500 bonos anteriores da campaña Ama Ribeira con Ribeira Store, e creemos que a repercusión pode ser de 1.200.000 euros, calculamos, no que vai a ser pois todo o que se gaste no comercio. Sen dúbida unha importante inxección económica non só para os comercios, senón para os petos de todos os ribeirenses que este ano terán descontos nas súas compras de Nadal.